O labrador ceifa a súa mese no outeiro de Crecy, na morne plene de Waterloo. Traballa atento á súa angueira, con ánimo indiferente á historia. Non sabe, ou se non lembra, das cabalgadas do príncipe negro, das doídas cárregas de Ney. André Maurois, en Flandres, ten interrogado a un campesiño no campo de batalla en que os disciplinados besteiros ingleses desmontaron a brillante cabalaría feudal. O campo de batalla era só para aquilhome a terra de labor. O bergantiñán ara a terra, sega o pan, derruba o piñeiro, caza a perdiz, leva anteposto o carro de táboas ou trinca a escota á vista da praia, ignorante de que para todo galego culto os traballos e os días da súa vida, os traballos e os días do bergantiñán, locen orballados de gracia poética por obra e gracia dun poeta daquela terra. De xeito que dicimos bergantiños e inmediatamente coidamos en Pondal. Bergantiños é terraxe afastada, con malas comunicacións. Fora de Bergantiños, pouco de Bergantiños se fala, como non sexa en función de Pondal. Bergantiños é coñecido por Pondal como Borbén é coñecido por Macpherson. Os santos lugares rosaliáns son os santos lugares xacobeos. Non tiñan necesidade de ser encantados por Rosalía para cobrar en sona e prestixio Santiago e Padrón. Pero Bergantiños non ten historia, aunque teña prehistoria e protohistoria. No mundo da cultura, Bergantiños é Pondal, poeta prehistórico ou protohistórico.